Benvidos ao Semanal Compostelán. Arrancábamos a semana ca volta ao cole e con todos os trastornos que iso supuxo para o tráfico. Tamén asistimos á presentación do regreso de dous clásicos, Santiago Etapas e Curtocircuito. E rematábamos ca aparición dun documento que demostra que as estatuas de Abraham e de Isaac, as pezas do mestre Mateo, a quen pertencen, é o Concello de Santiago. Santiago conta con 73 centros educativos en total se atendemos aos diferentes estudos. Hoxe tocoulle volver ás aulas aos pequenos e pequenas de infantil e primaria, uns 7.500 alumnos que protagonizaron unha vez máis ese clásico de setembro tras as vacacións, a volta ao cole. O conselleiro de Educación elixiu o Colexio Compostelán López Ferreiro para inaugurar oficialmente este curso. Román Rodríguez quixo destacar o gran nivel que hai en Galicia en canto á calidade educativa. Estamos reducindo o fracaso escolar, estamos mellorando as competencias educativas, estamos tamén fomentando todo o que ten que ver coa inclusión de alumnos con necesidades educativas especiales nas aulas ordinarias. Somos, neste sentido, a comunidade educativa con maior nivel de inclusión do conxunto do Estado, e todo isto hai que sumarlle tamén os servizos complementarios que se están a pôr en marcha por parte da Administración para favorecer, en certa medida, pois a vida das familias. O conselleiro tamén asegurou que o comezo das clases esta mañá se desenvolverá con normalidade e sen ningunha incidencia importante en toda a comunidade, algo que confirmou xa centrándose en Santiago o conselleiro de Educación Manuel Dios. Ningunha incidencia relevante, dadevos conta que fixemos un esforzo enorme no plan de obras de verán e toda unha logística previa que non se ve, pero que significa movilizar todos os recursos de limpeza, todos os recursos de desratización de centros, todo ese conxunto de revisións que temos que facer antes de que empece o curso. E aínda que foron moitos os representantes políticos que quixeron estar presentes neste inicio do curso, os verdadeiros protagonistas son eles. Yo me aburro aquí. Yo también. Tengo 4,5. Pero yo explico. O concelleiro de Educación tamén confirmou que o servizo de madrugadores e de comedores comezou a prestarse con normalidade en todos os centros nos que hoxe os cativos volveron a ocupar as aulas. O venres 15, o Pazo de Fonseca acolle a primeira xornada do Simposio Internacional Xerardo Fernández Albor e o seu tempo, 100 anos dun presidente. Aproveitando este primeiro centenario do primeiro presidente da Xunta da Democracia, a Universidade organiza este encontro no que se afondará na figura do doutor e nos acontecementos históricos que protagonizou. Foi reflexionar non só sobre a propia figura do doutor Fernández Albor, senón tamén, como reza no título, o doutor Fernández Albor e o seu tempo, porque lle tocou vivir un século cheo de acontecementos históricos que cambiaron de alguna forma pois o panorama social político tanto en Europa como en España e tamén en Galicia. O simposio analizará a figura de Fernández Albor como presidente, pero tamén como médico, como compostelán e como activador das institucións culturais galegas. O encontro irá da man dunha exposición con 11 paneis cun percorrido sobre a súa vida. Que exhibiremos no Pazo de Fonseca o venres e logo subiremos para a Cidade da Cultura o sábado. De xeito que, a vez que estamos con todas as charlas, ¿no? O todos os debates que se van a desenvolver nos diferentes espazos, ao mesmo tempo o acompañamos desa exposición fotográfica que tamén busca un pouco o mesmo. Facer un percorrido coas distintas facetas do doctor Fernández Albor. Tanto o que sería a parte máis familiar, máis persoal, a súa faceta en Compostela, pero tamén a parte médica, a parte política e a parte europea tamén. A segunda xornada do simposio trasladarase á Cidade da Cultura, onde se celebrarán 2 coloquios sobre a realidade política para rematar cunha conferencia do presidente Alberto Núñez Feijóo. Nesta xornada aproveitarase para facerlle entrega a Fernández Albor da Medalla de Ouro ao Mérito do Traballo de mans do presidente do Goberno, Mariano Rajoy.
Recorda quen son é o lema da campaña que puxo en marcha neste mes de setembro a Federación Alzheimer Galicia e que o día 21 celebrase o Día Mundial desta enfermidade, polo que as distintas asociacións teñen preparadas diversas actividades e accións con varios obxectivos, entre eles a defensa da dignidade da persoa con Alzheimer ou o recoñecemento da figura da persoa coidadora. O acto central da campaña da Federación terá lugar este sábado. Trátase da segunda andaina solidaria que vai saír dende o Monte do Gozo ás 11 da mañá cun percorrido de 5,5 km. Calcúlase que participarán 200 persoas. Nesta 15ª temporada na élite do fútbol sala, o Santiago Futsal pone en marcha da man do Concello unha campaña de concienciación na sostenibilidade. Para iso, as equipacións serán das cores dos 3 principais contedores de reciclaxe. Visualizar a reciclaxe a través das equipacións e a través do noso deporte, o fútbol sala. Entón, no marco desta campaña, o Santiago Futsal vestirá na súa segunda equipación coas 3 cores de reciclaxe básico, que son o azul para o papel, o amarelo para os envases e o verde para o vidrio. O azul será a segunda equipación de xogo do primeiro equipo. O verde, que é o vidrio, será a primeira equipación de porteiro. E o amarelo, que responde ao reciclaxe dos envases, será a segunda equipación de porteiro. Tamén haberá accións puntuais ao longo da temporada, como xogos de concienciación nos descansos, concursos infantís e reparto de cartaces. O Congreso terá que crear unha comisión de investigación parlamentaria do accidente de Angrois despois de que se aprobara unha iniciativa conxunta de PSOE e Unidos Podemos grazas aos votos de Cidadáns. A proposta foi rexeitada polo PP. A creación desta comisión de investigación foi un dos cabalos de batalla das asociacións de vítimas da traxedia de Angrois. Agora será a Xunta de Portavoces a que poña data ao debate en pleno para a creación deste órgano. O aeroporto de Santiago tivo nos primeiros 8 meses do ano case 1.800.000 pasaxeiros, o que supón un 5% máis que no 2016. Non entanto, en agosto a terminal Compostela rexistrou unha lixeira baixada do 2%. Ante esta situación, o PP quere que o goberno local dea explicacións ante, dixo, unha demonización continua do turismo a granel. Hay que recordar que simplemente solo en conexiones, pues en el pasado mandato pues pasamos yo creo que de 6 conexiones internacionales a 18 conexiones internacionales, y lo que nosotros le pedimos al gobierno de Compostela Berta, lógicamente, es que actúen con responsabilidad, tanto en el plano discursivo, no despreciando lo que ellos califican, bueno, el turismo como turismo granel. Al fin y al cabo pues son ciudadanos con sus derechos, todos en algún momento de nuestras vidas somos turistas, y en segundo lugar también les pedimos responsabilidad a la hora, bueno, lógicamente de implementar unas políticas turísticas que sean beneficiosas para la ciudad. Es evidente que hay que pensar no solo en la cantidad, sino también pues, en la calidad. O PSOE tamén está preocupado polos datos de pasaxeiros, pero tamén polo número de operacións que caeron un 9% o mes pasado. Paco Reyes cree que estas cifras poñen en cuestión as políticas aeroportuarias da Xunta, pero tamén as políticas de promoción postas en marcha polo goberno local. Unhas políticas de promoción que defendía a concelleira de Turismo. Marta Lois quixo lembrar os datos globais do que levamos de ano no aeroporto, que está a dar, dixo, datos históricos. O ano pasado tamén se conseguira outro récord histórico do aeroporto, que era a superación por primeira vez dos 2,5 millóns de pasaxeiros. Entón, igual é que estamos tan acostumados cada mes que pasa a preguntar por as cifras que cando no aeroporto, en este caso de Santiago, non? Pois o comportamento do aeroporto pois sufre un pequeno descenso, en este caso falamos dun descenso de 1,9, tamén lembrar que o ano pasado falábamos de eso, dun 2%, son cifras que no global, é dicir, no crecemento deste ano está crecendo o aeroporto un 4% respecto ao ano anterior. Asegura Marta Lois que o que ocorre é que está a rexistrarse un reaxuste de visitantes que, dixo, non se concentran só nos meses de verán.
Fomentar o turismo gastronómico en temporada baixa, con este obxectivo naceu o Santiago Etapas, que regresa á cidade do 2 ao 19 de novembro e pretende facelo por todo o alto, e que o certame celebra a súa 10ª edición. Para actualizar o concurso, múdase a imaxe do mesmo. Santiago Etapas debe tamén renovarse, mellorarse, empregando, por un lado, a mesma imaxe, pero con actualizacións para a edición. E este era o momento propicio para facer un cambio drástico. Na nova imaxe xogamos con dúas cores corporativas de turismo de Santiago, laranxa e a cor de Asociación de Hostelería de Compostela, vermello, para así amosar pois o que vos decíamos antes, o compromiso, a corresponsabilidade na organización deste evento tan positivo para a cidade. O concurso volve estar organizado polo Concello e a Asociación Hostelería Compostela. Para o colectivo, ademais dun revulsivo turístico, o Santiago Etapas tamén quere atraer os composteláns. Creemos que es un concurso, como dijo Marta, que ya lleva 10 años, que ya está consolidado y que puede ser muy importante para todos. Y además lo que se pretende es hacer partícipe a la gente de Santiago en todas las actividades que haya dentro de la ciudad, ¿no?, como parte de esta celebración del 10º aniversario. Desde hostelería, y a pesar de que los tiempos no son muy buenos, seguimos apostando por este concurso, pues creemos que ayuda a dinamizar y a promover la cultura de tapas en la ciudad de Santiago. O tapasporte co que os participantes apuntan e puntúan as mellores tapas tamén mudará de imaxe facendo máis accesible. Dende a organización agardan superar as cifras do ano pasado, cando se repartiron 30.000 petiscos e participaron 63 establecementos. A inscripción para os participantes abrirase a finais deste mes. Hai que ganar. A Praza de Abastos foi o lugar escollido polos populares para iniciar a distribución do xornal Santiago en Camiño, unha publicación enmarcada na campaña de proximidade que ven de iniciar o PP de cara ás municipais de 2019, unha data marcada como importante no propio xornal, pero non a única. Tres cifras, 19, 21, 27. Por que esas tres cifras? E por que Santiago en Camiño? Bueno, obviamente Santiago en Camiño é porque é o final do camiño, todo o mundo coñece os diferentes camiños de Santiago e nos pretendemos pois vincular ese camiño de Santiago co camiño da vida cotiá da cidade, con tres datas que para nós son importantes. O ano 19, como o ano onde están marcadas as vindeiras eleccións municipais, o ano 21, porque é o vindeiro ano santo despois de 11 anos de non celebrar un ano santo, e debe de ser un referente, debe de marcar un antes e un despois, como no seu día foi o 93, e o ano 27 porque é o seguinte ano santo, que significará unha ratificación dese fenómeno xacobeo que xa é imparable. Esta campaña de proximidade xa se iniciou hai meses cunha serie de encontros que os populares están a manter con colectivos veciñais, sociais e empresariais. O obxectivo é achegar as súas propostas de cidade e poñer sobre a mesa o que consideran son as mentiras de Compostela Aberta. A trasladar a realidade negativa da cidade cun goberno que non está á altura do que Santiago necesita e precisa. Nos, lóxicamente, neste periódico denunciamos cuestións como a falta de transparencia, a falta de a aposta pola cidade por parte do goberno. Tamén denunciamos as formas de facer política de Compostela Aberta, que cando non quixo, non aplicou o seu código ético cando tivo un concelleiro imputado, un goberno que está ausente dos problemas da vida cotiá, e, polo tanto, a nosa obriga, lóxicamente, denunciar todas esas carencias do goberno. A publicación terá unha tirada de 5.000 exemplares e editarase cada 3 meses. Coa chegada do outono chega tamén a Santiago unha das citas culturais máis agardadas. Esta mañá coñecemos a programación e as novidades da 14ª edición de Curto Circuito, o Festival Internacional de Cine que trae á nosa cidade o mellor das curtas de todo o mundo, pero que tamén aposta pola creación galega. Trátase dun certame que se vai celebrar entre 1 e 8 de outubro, que medra ano tras ano, con vocación de evolucionar.
Creemos que temos a responsabilidade de ofrecerlle á cidade novidades cada ano. As novidades non consisten únicamente nos nomes, as novidades consisten en ter un modelo de festival que ofreza ideas, que ofreza posibilidades que o ano pasado, que o ano inmediatamente anterior non ocorreran. É a forma de manter vivo o espírito do festival. É a forma tamén de que nós, dende a organización, esteamos atentos, estemos expertos e que teñamos un reto por diante, porque é a única maneira de facer cousas interesantes. Entre esas novidades atopamos Arredor do Son. Son encontros que acompañarán o habitual programa de proxeccións audiovisuais nos que se dialogará sobre diversos ámbitos relacionados co cine, como é a música. A creación este ano de Arredor do Son, que son un conxunto de encontros interdisciplinarios arredor precisamente dese concepto do son. É unha aposta de curtocircuito por plantexar un festival diferente que, tendo o cinema como eixo, claramente dialogue con todas as disciplinas que compoñen precisamente o cinema. Creo que dese xeito temos un festival moito máis rico que cuestiona precisamente a idea do cine, a idea tradicional do cine. Un dos obradoiros máis agardados é o do músico e escritor británico David Tubb. Polo demais, Curtocircuito contará coas súas seccións tradicionais Radar, Explora, Penínsulas e Planeta GZ, nas que se proxectarán filmes chegados dos 5 continentes. Cabe destacar a estrea en Galicia da última obra do galego Lois Patiño, a estrea da produción de Stuart Staples, cantante da banda Tinder Sticks, ou a presenza do cineasta Teddy Williams. O Salón Nobre do Pazo de Fonseca foi o lugar escollido para iniciar este venres o Simposio Internacional Xerardo Fernández Albor e o seu tempo, 100 anos dun presidente. No mes no que o doutor cumpriu o seu primeiro centenario, a Universidade de Santiago organiza este encontro no que distintos persoeiros afondarán nas distintas facetas do primeiro presidente da Xunta da Democracia. A inauguración do mesmo estivo encabezada polo presidente de Galicia Milenio, Marcelino Agís, o delegado do Goberno, Santiago Villanueva, o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, e o reitor da USC, Juan Viaño, quixo salientar a importancia que sempre lle outorgou Fernández Albor á nosa universidade. Incuestionable tamén a consideración que sempre tivo da Universidade de Santiago de Compostela, pois non concebía o crecemento social sen a compaña da labor da universidade. Certo é que na década dos 80 non falábamos de I+D nin de transferencia, pero o presidente foi quen de ver máis alá e de identificar o valor que a universidade podía achegar á sociedade. Pola súa parte, tanto o delegado do Goberno como o conselleiro de Cultura louvaban a figura de Fernández Albor como político e como foi quen de modernizar unha institución en tempos convulsos. Comenzama o cambio e Fernández Albor foi quen de lidiar con man firme, pero tamén con gran xenerosidade aqueles primeiros anos de autogoberno, no que a comunidade autónoma camiñaba non sen atrancos cara ao que hoxe podemos contemplar os galegos. É difícil imaginar o que podría ser aquel Parlamento e aquel goberno coas tecnoloxías dos en día. Quero pensar que moitos dos logros non se poderían ter acadado e que outros fitos quizás non tiveran sucedido. Probablemente, hoxe non se entenderían as súas verbas tranquilas e serenas, nin a súa estrategia de facer político de priorizar o crecemento como país e o benestar das súas xentes por riba do egoísmo persoal ou político. Pero precisamente por iso, porque o mundo actual corre o risco de perder algún dos valores máis intrínsecos ao ser humano, é polo que necesitamos, máis que nunca, líderes como don Gerardo Fernández Albor. O simposio vai da man dunha exposición con distintos paneis nos que tamén se repasa a trayectoria do doutor a nivel profesional, político e persoal. O encontro mañá trasladarase á Cidade da Cultura, onde intervirán o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e o titular do Goberno, Mariano Rajoy. Será o presidente quen lle faga entrega a Fernández Albor da Medalla de Ouro ao Mérito do Traballo. Entre as autoridades que acompañarán o centenario presidente estarán a titular do Congreso, Ana Pastor, ou o ministro de Educación, Íñigo Méndez de Vigo.
Este é o expediente que demostra que as esculturas do mestre Mateo, Isaac e Abraham, en mans da familia Franco, son propiedade do Concello de Santiago. Trátase dunha escritura moi completa onde se especifica esa compra ao conde de Ximonde, o prezo e algunhas condicións como que as pezas deberían pertencer sempre ao patrimonio municipal e non ser vendidas. O documento foi atopado despois dunha intensa búsqueda no arquivo da Universidade. Que o propio expediente da adquisición, non? Co que é a escritura notarial de propiedade das pezas e que bueno, que é esta, basicamente, non? Que é a copia da escritura, facendo constar, bueno, todas as características das pezas, a titularidade, evidentemente, municipal e a propia reserva que se establece na escritura para evitar que desaparezan do Concello de Santiago, da propiedade pública, ou da propiedade dos veciños de Santiago e as veciñas. Con este achádego, o Concello dá un paso de xigante na reclamación destas dúas esculturas, xa que demostra que son propiedade municipal e non figura en ningún sitio a cesión á familia Franco. Que constata o que era a nosa sospeita, é dicir, confirma que as pezas foron adquiridas no ano 48 polo Concello de Santiago. As reservas figuran na propia escritura de propiedade e iso explica porque non existe ningún documento nin ningún acordo de ningún órgano municipal, nin ningún documento de cesión á familia Franco, porque non podía habelo, non podía habelo. O expediente será agora o argumento principal para o goberno compostelán no seu afán de recuperar as dúas pezas do mestre Mateo. O documento xustificará a estrategia a seguir á hora de calquera demanda xudicial. Co obxectivo de achegarse á cidadanía e atraer novos seguidores, a Real Filarmonía de Galicia vende deixar a súa sede no auditorio esta semana para tocar en distintos puntos da cidade e de balde. Ao longo dos últimos días houbo concertos nos centros socioculturais de Santa Marta e Vite e hoxe a mediodía celebrouse un recital moi especial. O lugar escollido foi a nave 5 da Praza de Abastos, onde compradores e praceiros puideron escoitar a orquestra dirixida por Paul Daniel, que interpretou pezas de Beethoven e Händel, entre outras. Esta tarde a Real Filarmonía ofreceu un cuarto concerto no Centro Sociocultural das Fontiñas. Mentres, no Museo do Pobo Galego, a compañía Verdeveras Expresións Artísticas puxo en escena a obra Un lugar chamado Mundo, unha representación didáctica que acudiron dúcias de familias. O espectáculo musical recupera a regueifa como parte do patrimonio tradicional galego e traballa sobre a multiculturalidade e o coidado do medio ambiente. E ata aquí o semanal de hoxe. Agardo que desfrutaran. Continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.